O BNG volveu presentar no Parlamento unha serie de iniciativas instando a Xunta a suspender de xeito inmediato a autorización de vertidos da mina de Sanfins ao río Pesqueira ata que non conte cun estudo de impacto ambiental. Reclamamos á Xunta de Galiza, en primeiro lugar, que se suspenda inmediatamente esta autorización e que se suspenda e se manteña en suspenso hasta que exista, que insisto, 13 anos ou 14 anos despois non existe, hasta que exista un estudio de impacto ambiental sobre o plan de explotación e sobre o plan de restauración. Por certo, unha paréntese, todos estes anos, mentras a mina estivo en actividade, xa se estuveron producindo filtracións de auga procedentes da mina e esa auga concentra precisamente materiais que son contaminantes. Eses materiais contaminantes, din os nacionalistas, poñen en risco os bancos marisqueiros da ría, que xeran máis de 1.600 postos de traballo directos, e que a pesca e o turismo son os piares básicos da economía da comarca, que agora se están a ver ameazados. Temos que ter en conta que a nosa comarca vive do sector marisqueiro e pesqueiro, máis de 4.000 familias viven directamente destes sectores e ademais do turismo. A chegada de augas contaminadas cargadas de cadmio, plomo e zinc á ría suporían a mortalidade de todo o marisco e tamén a imposibilidade de que a auga estuvera apta para o baño. Co cal, tanto os sectores relacionados coa pesca e o marisqueo como o sector de turismo desaparecerían. Os nacionalistas non entenden que a Xunta concedese autorización a pesar das escasas garantías que ofrecen as probas piloto desenvolvidas durante 10 semanas, nas que se rexistraron vertidos de augas sen depurar na súa totalidade. Critican tamén a pasividade dos gobernos dos concellos da comarca e chaman a secundar a mobilización convocada pola Confraría de Noia o próximo 4 de marzo na Alameda.